André, como ben dixo Glauco, e a súa voz non pode sobre ningunha outra neste espazo. O Salón de Actor do IES Lama das Quendas de Chantada foi esta tarde un dos espazos dos soños, teatral de Xosé Vázquez Pintor, representada por alumnos de música de primeiro de bacharelato e o profesor desta materia, Juan Manuel Vázquez. Música e interpretación teatral mesturada nunha tarde especial na que un dos compositores e responsable da música desta peza se atopaba entre o público da comunidade educativa deste centro. Alguén habrá que me coñeza e que siga os meus pasos, porque onte ti non estabas, nin no outro día. Eu viña convencida. Eu estaba aquí. Non estabas. Podería recitar todos os teus versos, todas as tuas poemas, atorrecendo que despedías e para onde convidabas o povo. Acaso sexas un soño, algo etéreo, algo que non vexo só escoito. O meu esvaemento leva-me a confundir. E por iso puedo ser tan infeliz. Cal é teu nome? André. Nunca ouvín decir ese nome, nin na miña memoria, nin na miña tribo. Non sei se é verdade ou é mentira, André. Son verdade, Laura. Esta é miña man. A man que acompaña a tua voz no espelho. A man da música. Do mesmo xeito que a guitarra. Eu amo, porque estás comigo e buscas neste silencio día a día. Alta, meus amigos. Busco compañía e escoitei a música. Que fai esa man que non toca? Non queres tocar para min? Gosto da tua música e do teu rostro. Como te chamas? Chamas André. Oh, perdón. Debo entender que a tua voz se manda sobradero, non si? Chámame André, como ben dixo Glauco, e a súa voz non pode sobre ningunha outra neste espazo, porque non hai vencedores nin mentiros. Tampouco ti, que chegas por sorpresa e ves de ñoto, e non sabemos nada. Chámanme Ía. Estou en todo. Agora mesmo andaba lonxe cando escoitei os versos e a música de mar. E viñen dende as outras idades. Que queres de nós? Que buscas? Quen és? Son un trasno, sí. Esa máxia do vento. Non temas por min, só veño escoitar, é un mandado. Dis que ves de longe, que queres escoitar, que és un intermediario, que te chamas Lía. Que máis es ti? Nada máis, André. Eu son, pero se tocas, volverei. Alguén que nos ten celos. Debes tocar, toca.